Entre o 5 e o 20 de marzo, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Salnés organizará 6 peches reivindicativos contra a aprobación da Lei de Saúde de Galicia. O novo texto iniciará o seu debate parlamentario vindeiro día 20 e previsiblemente sairá adiante únicamente cos votos a favor do Partido Popular. Así todo, dende a Plataforma queren visibilizar o seu rexeitamento á norma por parte non só do colectivo médico, senón que tamén de boa parte da sociedade. Nos vamos a pechar nos 6 concellos da área sanitaria, en todos. Nos vamos a pechar de 9 da mañá a 3 da tarde e sempre ás 12 da mañá diante do Concello vamos a facer unha concentración. A eses peches chamamos tamén a toda a cidadanía, porque consideramos que a defensa da área sanitaria e da sanidade pública é cousa de todos. Entonces, a plataforma espera contar como ata de agora, en todas as accións que fixo, con moita cidadanía. Segundo apuntan, a nova lei suporá o desmantelamento da área sanitaria do Salnés. Por iso a plataforma pide a colaboración dos concellos da Illa, Ribadumia, Vilanova, Catoira, Cambados e Vilagarcía para que apoien as súas reivindicacións. A intención do colectivo é desenvolver os seus peches no salón de plenos de cada municipio. Con todo, recoñecen que no caso de Vilanova vai ser moi complicado que o goberno local lles traslade o seu apoio. Sabemos que en algúns concellos deses seremos moi ben recibidos nese peche e nos apoyarán, e sabemos que en outros pois igual non somos tan ben recibidos, pero vamos a ir igual. Nos vamos a pechar absolutamente nos 6 concellos que veñen a esta área sanitaria. A plataforma contou hoxe co apoio do BNG. Os nacionalistas apuntan que, aínda que a nova lei saia adiante, van continuar loitando na defensa da sanidade pública. Segundo indican, o rexeitamento social á nova norma é evidente. É unha evidencia a oposición, como ben decía Celia, que hai a esta lei. Estámoslo vendo aquí no Salnés, estámoslo vendo nas outras áreas, vímoslo na manifestación do día 4 de febreiro, que foi un auténtico clamor, e nós, dende logo, non imos a parar, porque é auténticamente lesiva para a sanidade pública, sigue no camiño da privatización, e, de logo, estamos convencidas pois de que, aínda que no inmediato non retiren a lei, pois que si vai facer que, cando menos, teñan que reflexionar a respecto do que é o que están facendo ca sanidade pública, que é un ben moi preciado para a maioría dos galegos e das galegas.